foi un home moi activo, foi un home que levou a Facultade de Medicina o ensino de laboratorio, e foi un home que, de algún xeito, concebiu as novas teorías e os novos coñecementos da medicina, desde a teoría celular de Virchow, a concepción anatomopatolóxica e fisiopatolóxica de Bernard, a outras moitas cousas. Era unha illa no deserto, ou como Maximino Teijeiro, que Maximino Teijeiro era masón, era do entorno da Institución Libre de Enseñanza, e foi moito tempo rector, pero digamos que os cargos de representación impedironlle avanzar. Pero este home, por exemplo, no ano 86, recén creada a vacuna de Pasteur, foi a París con outros compañeros desta Universidade de Santiago a ver e a estudar o procedimento de vacunación e a súa posibilidade de extensión. Non houve moitas máis excepcións dentro do que era o panorama ou o escenario do Santiago da época en canto a sobresaír do que era a pauta habitual, porque o resto do profesorado aderíanse, digamos, ao que era a cultura oficial e a ciencia oficial, que non se podía meter nin coa corona, nin cuestionar o dogma divino. Entón, eran moi poucos os que así o facían naquel momento. Por influxo institucionista, en 1900, dase unha inflexión moi importante no acceso á docencia. O experimentalismo, o ensino de laboratorio, a creación do Instituto de Material Científico e, sobre todo, a Junta para a Ampliación de Estudios. A Junta para a Ampliación de Estudios, digamos, encabezada por Ramón y Cajal, naquele momento, contaba con 3 galegos na súa xunta executiva e era un organismo encargado de facer un intercambio co estranxeiro de ampliación de estudios tanto para profesores como para alumnos. Ao mesmo tempo, crearon unha rede primaria de investigación na Colina dos Chopos, en Madrid, onde había unha formación previa antes de ir ao estranxeiro e un receptáculo post, se non eran profesores universitarios, ao redor, entre 1907 e 36, unos 2.800, 2.900, digamos, universitarios e profesores acudiron ou foron mediante bolsas ao estranxeiro para estudar. Foi quen, de algún xeito, creou unha gran convulsión en métodos, en aplicacións, en metodoloxía, en didáctica do ensino e, de algún xeito, é o primeiro punto de inflexión da modernización real e efectiva desde a inspiración institucionista. En Santiago pódese dicir que na primeira década foron algúns profesores. É curioso, porque como lle facía fronte un institucionismo á oficialidade coas mesmas armas, é dicir, tratar de acaparar tribunais de oposición para dar cátedras na súa distribución, e ao mesmo xeito, ao mesmo parecía, e que é curiosa unha do doutor Novo Campelo, que foi logo decano moito tempo da Facultade de Medicina, quería ir a ampliar estudios en 1908 con Ehrlich, que era un premio Nobel alemán, e Cajal tiroulle abaixo a proposta, digamos, a solicitude. E é moi curioso como o lobby galego da JAE, da executiva, os 3 galegos, un era o xenro de Montero Ríos, Eduardo Vicenti, outro era José Casares Gil e outro era Rodríguez Carrocido. Entón, Cajal
dictaminou que non era propio e dixo, o acta, recolle acta e dice, fue leída la ponencia formulada por el señor Cajal y aprobada por la Comisión en virtud de la que se propone declarar desierto el crema 13 por considerar que el solicitante único, don Antonio Novo Campelo, aunque tenía aprobada su actitud y competencia científica en otras materias, no parecía que estaba igualmente preparado para ampliar estudios concernientes al tema que concierne esta pensión. Los señores Calleja, Casares, Vicente y Carracido hicieron observaciones en contra de la ponencia, aludiendo a las oposiciones últimamente realizadas por el solicitante, en las que fue propuesto para catedrático numerario por el tribunal, y a los estudios últimamente realizados por el mismo y de los que acaso el señor ponente no tenía conocimiento. El señor ponente manifestó que consideraba de su deber hacer a la Junta las manifestaciones justas sobre la preparación del solicitante para el tema puesto a discusión, pero que no negaba por esto las condiciones de capacidad del solicitante. En vista de las nuevas propuestas e tal, el señor Novo Campelo foi tal. Vese perfectamente cales son os métodos e os hábitos que funcionaban no tempo para a concesión. Pero é importante porque había un sistema que, sobre todo, para acceder ás bolsas, o máis importante era a entrevista co secretario Castillejo, que, sobre todo, valoraba actitudes persoais, máis que outra cousa, e logo funcionaba moi ben os avais para informar acerca do solicitante. Aquí en Santiago, por cercanía ao institucionismo, foron a familia Varela, Varela de la Iglesia, logo Varela Radío, fillos deste, e incluso Novo a Santos, foron un dos informadores máis importantes que tivo Galicia. De feito, repercutiu, como imos ver despois, como Galicia tiña porcentaxes, digamos, significadas a hora de obtención de bolsa. Son as características da JAE, réxime económico mixto, capacidade para elegir grados dirixentes, admisión selectiva e controlada para o acceso ao sistema e creación de apéndices formativos, que logo os apéndices formativos non só ao ámbito das ciencias, a creación do Centro de Estudios Históricos, logo a residencia de estudiantes, a residencia de señoritas, a experimentación pedagóxica no Instituto Escola, etc. É dicir, desde o principio ata a formación final estaba, digamos, o que foi a inspiración institucionalista estivo en todo o proceso de experimentación e de cambios na sociedade. Xa digo aí, as iniciativas individuais, e daquela, pois prácticamente non había experimentación, non había laboratorios e non había prácticamente nada. Entón, ven unha segunda fornada na segunda década do século XX xa, no que sí, aí está, o impacto da JAE en Galicia. Pois como poden ver aí, do total de bolseiros, un 10% de todos eran galegos. Non se corresponde, normalmente a correspondencia nos índices, cando se fai estatística, Galicia se move entre o 5 e o 6 e nos mellores casos no 8, en calquer terreno. E dos admitidos, a relación no resto dos solicitantes era de 1 a 5, mentre que os galegos eran de 1 a 2. Había uns bons axentes informadores e, digamos, unha conformación de rede bastante importante. Chega o momento anterior á renovación do profesorado, a modernización do punto que eu lle chamo do esplendor, o esplendor da universidade, que sitúo entre o 30 e o 34 e o 36. Hai dúas fases de unha activación do concurso de traslados e é moi importante a creación de dúas facultades. No ano 22 se crea a Filosofía e Letras, a sección de Historia, e a Facultade de Ciencias na súa sección de Ciencias Químicas. Pois ben, estes foron dous elementos vitais para conformar, sin os vicios do pasado, dúas novas propostas formativas desde esas dúas facultades.
O profesorado novo que chega a Santiago, unha primeira fornada entre o ano 22 e 26 de certa relevancia, chega o fisiólogo García Blanco, cuñado de Parga Pondal, por exemplo, que estivo hasta o 34, foron traendo a escola, era discípulo de Negrín, do Laboratorio de Fisiología da Residencia, formado no Instituto Rockefeller dos Estados Unidos e formado en Alemania. Entón, eran profesores que xa viñan das primeiras fornadas da JAE e recalaban en Compostela unha actitude totalmente diferente ao que estaban acostumados. E é a primeira fornada de novo tal, chega o profesor Moralejo, chega no ano 26, que viña do instituto, de ser docente do Instituto Escola de experimentar pedagóxicamente, chega Pericó, por exemplo, un gran prehistoriador da Escola de Borges Impera, ainda que non está moito tempo en Santiago, pero recala na Facultade de Filosofía e Letras, chamada xenéricamente sección de Historia. E chega Orsa Aracil, chega unha serie de profesorado mozo que de algún xeito vai ponendo os vídeos, empeza a publicar un boletín da universidade, se comeza a facer extensión universitaria por diferentes localidades de Galicia e de algún xeito o que era digamos o estatismo e o quietismo pasa a activarse e de algún xeito están establecidas xa certa infraestructura de laboratorios e o que é o experimentalismo se empeza a abordar dentro da práctica educativa como tal. Eu teño que decir que tanto Novoa Santos como Rodríguez Cadarso na década anterior xa promoveran o experimentalismo, a creación, empezan a creación tamén de revistas especializadas de relevancia, na Facultade de Medicina ao menos 3, e empeza a haber unha activación. Dictadura de Primo de Rivera, do 23 ao 30, Blanco Rivero, como tantos outros reitores que recalaron na universidade, previamente forxáronse na xestión municipal, casi, eu, alo menos, coñezo 6 alcaldes de Santiago que logo foron rectores, que proviñan das filas monteristas, porque Cadarso empezou a facer política como, digamos, nas filas do monterismo. Que pasa logo da dictadura de Primo de Rivera, unha vez que no ano 30, é dicir, os estudantes, a creación da FUE, promoven grandes movilizacións contra o propio rector Blanco Rivero, contra a dictadura. Nese momento de creación da FUE se disocia a universidade ideolóxicamente entre apoio a Primo de Rivera e república, e se conforma un sector pre-republicano ou proto-republicano da intelectualidade de certo profesorado, entre eles inclúe a Rodríguez Cadarso. Rodríguez Cadarso é un home aberto, un intelectual ilustrado, con unha locuacidade pasmante, pasmosa, e con un afán moi integrador. Entón, o día que cesa Blanco Rivero no ano 30, Cadarso, que era vicerrector, pasa a ser rector da universidade. Cadarso integra de algún xeito, ou trata de integrar o profesorado, integrar, digamos, nunha proposta nova, de modelo de xestión novo, de apertura da institución universitaria á sociedade, de implicación das comunidades da emigración de América. Conta coa segunda vaga de profesorado mozo que chega no ano 30 con un perfil entre 25 e 30 anos con formación europea contrastada nos centros máis punteros daquel momento. E os introduce na xestión e, ao pouco tempo, chega a Segunda República, que, como sabemos moi ben, un dos seus
elementos fundamentais da acción política é a cultura e a educación. Eses tres vídeos, se se pode chamar así, con perdón, ao reitorado de Rodríguez Cadarso, a chegada da segunda vaga do profesorado mozo e a Segunda República, conforman un espectacular avance e un achegamento non só á comunidade científica internacional, e podo dar indicadores que se contrastan. Por exemplo, Chemical Astra é unha revista que recolle todas as publicacións novedosas relativas á produción científica de cada ano desde 1904. Entre 1904 e 1928, na máis, había 3 publicacións de profesores universitarios, dúas delas de Novo a Santos. Entre 1929 e 1936 hai 84 publicacións referidas no Chemical Astra da Universidade de Santiago. O 50% do profesorado da Facultade de Ciencias foi a ampliar estudos ao estranxeiro. Crearon un sistema autoformativo de profesorado axudante de clases prácticas e de profesores auxiliares desde a propia universidade, con un sistema mixto de bolsas da propia universidade en colaboración, en moitos casos, coa Junta para Ampliación de Estudos. Eu aquí teño que significar, sobre todo, a dous profesores, a Fernando Calvet e a Isidro Parga Pondal. Isidro Parga Pondal, os dous, no 36, foron apartados da docencia. Isidro Parga Pondal, digamos, o introductor da xeoquímica en España e da análise espectrográfica mineral, naquel ano, no ano 30, cando ele comezaba a facer artigos sobre xeoquímica, lle foi concedida pola Sociedade Española de Física e Química o Premio Alonso Barba. É dicir, era un home cunha proxección descomunal, e o 36 cortoulle as alas e se foi ao seu laxe natal a crear unha especie de universidade popular para continuar coa investigación e ca ciencia aplicada ao desenvolvemento do país. E o caso de Fernando Calvet, o mesmo, unha persoa que publicou con 3 premios Nobel, ampliou estudos en 3 centros punteiros de Europa. Este era un señor, imagínense vostedes, no ano 30, chegar á facultade en bicicleta con xersei de lana a bordo. Cal era a actitude? Era unha actitude de apertura, era unha actitude de colaboración co estudantado, de compartir ocio, lecer, inquedanzas culturais, etc., de organización conxunta de cousas, e isto, digamos, que a pretendida transformación de Cadarso, que no seu ideario quería que esa máquina de expender títulos se convertira nun completo ideal educativo integral por medio destas accións que se levaron a cabo, eu penso que de algún xeito o conseguiu, e ben o conseguiu. Se incorpora a muller a docencia universitaria. Sabemos que Luisa Cuesta no ano 25 foi unha bibliotecaria que accedeu a axudante de clases prácticas no ano 25, pero hai que decir que no curso 34-35 había 7 mulleres axudantes de clases prácticas e todas de ciencias experimentais, fundamentalmente pola actitude destes dous profesores e de algún máis. Pero realmente o salto cualitativo e cuantitativo que deu a universidade naquel tempo foi espectacular. Creáronse escolas, grupos estables de investigación, é dicir, incluso en algúns departamentos chegaron a recadar fondos con análisis químicas de diversas entidades comerciais, e con eses cartos recadados distribuían para material e incluso para bolsas de alumnos. Podería estenderme máis nos logros deste efémero período, porque desgraciadamente Cadarso morreu nun accidente cando iba a cumprimentar
labores parlamentarias a Madrid en decembro do 33, porque ao mesmo tempo Cadarso era diputado pola Orga e foi o único galego que repetiu en dúas legislaturas. De novembro do 33 saiu diputado e un mes despois morreu. Negrín, en un debate parlamentario, espetoulle sencillamente o seguinte: la Universidad de Santiago, precisamente, y esto me complazco en decirlo, ya que el señor Rodríguez Cadarso ha traído aquí algunos hechos, pero como rector de esa universidad no le ha permitido seguramente hacer los comentarios elogiosos que merece. Es positivamente una de las pequeñas por su volumen universidades españolas que muestran una espontaneidad, una originalidad y un afán mayor por la enseñanza superior. Bastaría solamente citar esa serie de instituciones que han sido creadas allí al calor del apoyo regional o local, muchas veces del esfuerzo individual, la serie de proyectos que algunas veces son realidad, como la ciudad universitaria, una serie de centros de estudios regionales que no solo se refieren al folclore, a la filología gallega, a las relaciones con los países portugueses, sino también a estudios de carácter científico y de aplicación técnica. Esto son as palabras que Negrín le dedicou a Cadarso nun debate de orzamentos educativos no ano 32. Pois ben, Cadarso morre no 33, hai moitos proxectos, hai unha liña, e o seu vicerrector Montequi, moi pouco proclive a galeguización da universidade, choca, é dicir, Cadarso, que era unha persoa con sentido de país. De feito, recomendo o libro de unha exposición que fixemos non hai moito tempo, que se titulaba Un reitor para un país, e que existe unha publicación que é sumamente interesante desde as diferentes facianes que o reitor Rodríguez Cadarso tiña, e abordadas desde perspectivas diferentes, e o recomendo. Pois ben, digo que houve unha meseta descendente co ascenso de Montequi á reitoría universitaria. Eu simplemente quero decir, todos sabemos o que supuxo o 36 para a universidade. Eu antes, aparte do que posibilitou, é dicir, Cadarso doblou orzamentos, tratou de montar laboratorios en todos os lados, as investigacións históricas, as investigacións arqueolóxicas históricas tiveron un importante pulo, houve unha colaboración estreita entre o Seminario de Estudos Galegos e a Universidade, a creación do Instituto de Estudios Regionais e de Estudios Portugueses que citaba sucintamente o profesor Negrín, e moitísimas cousas máis. Eu quería simplemente, a nivel iconográfico, que é como mellor se perciben as cousas, amosar unha serie de fotos da época onde facían excursións como esta, que aquí, onde se ve o profesor Calvet con 26, 27 anos, está señalado coa flechiña, o profesor Martín Saulas, nunha excursión con alumnos a Coruña, ou outra excursión a Pontevedra, co profesor Álvarez Zurimendi, con Isidro Parga Pondal, acompañando a uns alumnos a unha visita dese ensino activo, visitas a fábricas, visitas a laboratorios, visitas a museos, etc., que naquele tempo tal. Aquí se ve, pódese apreciar perfectamente a esquerda de todo, Parga Pondal arriba e Calvet abaixo, e o seu equipo, onde a presencia femenina é notable destas axudantes de clases prácticas que dixen no seu tempo. De feito, nas excursións didácticas a representación femenina era cuantiosa, no lecer igualmente, aí se ven a 3 profesores da facultade con alumnos e alumnas, unha excursión. Estos son os famosos test do Compostela, onde confluía
a organización confluían os estudantes e os profesores na organización de uns test bailes para recadar fondos para excursións ou para ir á Universidade de Verán do ano 33 a Santander, por exemplo. Aquí están os profesores que participaban, o profesor Pérez Bustamante, o profesor Charro Arias, o profesor Luis Iglesias, o profesor Sobrino Buigas, o profesor Calvet, que as súas respectivas, e o profesor Arias Ramos. Esta é a Universidade de Verán de Santander. Fernando Calvet aí con 28 ou 29 anos, ao lado de 4 premios Nobel, na primeira Universidade de Verán de 1933. O laboratorio da sección de Química, o equipo docente da facultade, e chegou estou en 45 minutos en calquera cousa que poda abondar sin ningún tipo de problema, porque despois vai haber un debate. Por eso a miña intervención é esquemática, porque abrangue un espacio de tempo moi amplo, e quería, para finalizar, o que supuxo o 36. Prácticamente a represión é sobre o profesorado máis activo, máis comprometido, que de algún xeito ligara Cadarso á xestión universitaria. Fundamentalmente as sancións, quitando algunhas exemplares que sí que as houbo, o que sí, nalgún momento hubo un sentido de defensa corporativa e de orde e de humanización da represión, que son términos antitéticos, pero de algún xeito poden reflectir unha situación. É dicir, é a única universidade de España onde non hubo mortes entre o profesorado. 3 reitores dos 12 distritos universitarios que había daquela foron fusilados. E na Universidade de Santiago foi a única universidade en que non hubo mortos entre ningún estamento do profesorado. Hubo unha represión cuantitativamente moi grande que abrangue ao 33% do profesorado e ao case 45% dos catedráticos, pero que non houbo víctimas mortais. Houbo algúns casos de cárcere, 2 ou 3 nada máis, entre elas a de Calvet, cando foi o exilio escapando do que querían pasear, marchou o exilio, garantizaronlle que non iba a pasar nada si viña, veu no ano 39, estando expulsado, e ingresou no cárcere en Tui durante un tempo. Prohibiuselle o acercamento a Santiago, pero o que é verdade é que ata o ano 45 non pudo reingresar a docencia e fora deste distrito. Teño que dicir tamén que o reitor legal da Cambra, o quinto reitor desde Cadarso, porque hubo un movimento de fichas moi grandes, don Pedro Pena non desvaliu porque seu pai decía que sabía máis que Dios, e porque era amigo e discípulo de don Roberto Novoa Santos, que era o colmo de levantar polvoredas por ateo e por outras moitas cousas máis. E entón este home durou prácticamente 3-4 meses. Despois veu Felipe Gil Casares, que introduciu algo de cordura na represión, e logo o legal da Cambra finiquitou comprometéndose personalmente diante do ministro de Educación para levantar as inicuas sancións. Ao meu modo de ver, non houve unha recuperación cualitativa da Universidade de Santiago ata pasar 30 anos aproximadamente do 36. Conformouse unha universidade prácticamente por méritos de guerra,
como apuntaba Senén na súa intervención, a mitade do escalafón ou ben no exilio ou ben dados de baixa, e o novo funcionariado, pola lei do 39, tan só había de cada 10%, un 2% de plazas libres, sin ter ningún currículum de ser excombatiente, de ser alférez provisional, de ter parentes, etc. Conformouse unha universidade por méritos de guerra. E logo, a intervención do Opus Dei desde o CSIC, que, de algún xeito, foi creando tecido e foi controlando, e prácticamente nos anos 50 o 50% das novas prazas universitarias foron do Opus Dei. Entón, son dous elementos vertebradores dunha universidade que ata prácticamente a transición non se modernizou ao completo. Eu, para rematar, diría que podería ser a Universidade de Santiago en 1936 se non chega a Guerra Civil, con na Facultade de Filosofía e Letras con García Vaca, o catedrático de Lóxica, como profesor, con Sebastián González García Paz no exilio, era, como sabedes, era un profesor auxiliar de paleografía, exiliado en Porto Rico, con Felipe Cordero Carrete na Facultade de Letras, na Facultade de Dereito con Miaja de la Muela, que foi dos poucos encarcerados, estivo 8 anos no cárcere e estivo fora da docencia ata o ano 53, viviu dos apuntes que confeccionaba. Era un internacionalista de moita zona, con moito predicamento a nivel internacional, e que hoxe en día na Facultade de Valencia, onde se xubilou, despois de reingresar na docencia, o departamento leva o seu nome, Miaja de la Muela. Ou con Jesús Prados Arrarte, o catedrático de Economía Política doblemente exiliado, no 36, sendo profesor da Universidade de Santiago, e no ano 62 polo contubernio de Múnich, que foi novamente exiliado, mestre de Beiras, Prados Arrarte, e un economista donde que os planos de desenvolvemento, na materia económica dos planos de desenvolvemento, as súas ideas foron sustraídas polos artífices materializadores do plano. Ou José Arias Ramos, un romanista de moita categoría, que era secretario da universidade con cadarso e posto por cadarso, ou o mercantilista Antonio Sacristán Colás, no exilio en Chile, ou Enrique Rajoy de Luc, ou Juan López Durá, exiliado en México, de Dereito Administrativo, ou o recentemente falecido don Paco Fernández del Riego, que era profesor auxiliar daquela. Na Facultade de Farmacia, pois, Francisco Giral, o fillo do presidente da República, novo, viña de traballar con un premio Nobel, sacou as oposicións en febreiro do 36, veu a Santiago, veu o Trebón, e estivo 4 meses e medio en Santiago. Aniceto Charro Arias, de brillante expediente profesional, investigador, sacou a cátedra de farmacia con 20 e tantos anos, foi suspendido de emprego e soldo por 2 meses, o mismo que Carlos Puente, procedente da rede institucionista de Madrid, igualmente suspendido de emprego e soldo. Leoncio Virgós Guillén, profesor auxiliar na Facultade de Farmacia, exiliado en Argentina. O pobre home morreu aos 6 meses, cando tivo que baixar, non sei de que paralelo, que era onde se podía exercer de médico, porque de aí para arriba non se podía, morreu. Ou Calvé, que ata o ano 45 non se pudo reintegrar a docencia. Juan Martín Sablas, pagou en campos de traballo en Zaragoza e que logo volveu a súa cátedra en Zaragoza. Isidro Parga Pondal en Laxe. Antonia Ferrín Moreiras, expedientada tamén, filla do profesor director da Academia Ferrín, que morreu tamén recentemente en Santiago. Ernesto Seijo Espiñeira,
que acabou co Premio Nobel Robinson e non volveu traballando e con máis de 200 patentes en materia petrolífera en Inglaterra e que non volveu a España máis, morreu en Inglaterra. Pedro Couceiro Corral, profesor de auxiliar de Química Orgánica en Uruguai, con unha brillante carreira tamén. E en medicina, pois, Jaime Pi Suñer, fillo do coñecido Augusto Pi Suñer, fisiólogo, etcétera, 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 que eran as 5 facultades. Pois eu penso que despois de Madrid e Barcelona, Santiago hubiera sido a universidade periférica con este cadro de personal máis importante de todo o territorio peninsular. Moitas gracias.